Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Xosé Fernández é un dos compañeiros cos que me honro compartir espazo no noso grupo cultural Nós a Xente do Redor. Xosé é un grande da palabra, defensor da nosa lingua, pero ademais Xosé é un filósofo, xa que en todos os seus traballos literarios reflicte esa preocupación filosófica pola nosa sociedade e faino con un exquisito estilo non carente de crítica dirixida a esta sociedade nosa tan falta de coñecemento da historia recente. As palabras diste pensador nos fan reaccionar sobre o noso futuro. Hoxe porei voz ao artigo Nas dobras que Xosé regálanos no número 19 da nosa revista. As dobras, nos faceres, na fraxilidade, hai un xardín que nace ventureiro. Até as louxas toman cores fusionadas con aquelo que me falta. Nas trazadas, no xeito de contar, chegando ao confín da fantasía, prego poder falar ao sur, que tremela telúrico e se esguiza entre unha e mil tensións. Desdigo conxuros de vacuos chamáns que emborrachan o legado silenciado, a dignidade da historia incontada, a do dereito, a dos postergados, a dos vencidos, a dos enmudecidos porque sí. Eu, peregrino que non rende o camiño, levo aire mareiro no alento e salitre no sangue. Unha bolsa ao lombo enchida de sonos que alugan alivio e caricias atrevidas. Mais o neno que fun faime preguntas que non sei respostar. As historias das que estou feito circúndanme perseguindo lembranzas que afogan versos na gorxa, nos menceres engazados e nas noites de vixilia. Bebo a vida no ruxir cuspido da gaita e da pandeireta, cando a pel se ispe na simbiose do seu son. Non hai fechadura nen xanela que me garde cando transito nesa vereda de harmonía, de raíz profundada en terra dos antergos. Mergúllome en contubernios creativos ao sur do inferno, onde aquecen as nobres espigas do froito dourado e aveciñan os croares das ras na poza das catro feridas. Brinco os arames que me acurralan, imaxinarias espadas que me manteñen esperto e vixiante, afasto lonxe dos foxos das aguilladas, dos límites difusos onde non hai fronteiras entre o real e o desexado, cando uns ollos faladores de mirada tenra veñen a contarmo todo, facéndose casi posible a sensación prácida de coñecer a beleza de primeiras e o aquel de ser diana do seu obxectivo despois. A porta dos recordos pico na negra pedra dos tropezos, arrumando mal que ben os andeis endebles que acollen no seo de arañeiras pegadas, de pasos equívocos e baixadas por amizades decarpiadas, sen aval nen carta de autenticidade. Bisbando sen alarde nos detalles, vou espallando as incertezas que non acredito. Aborrezo con pedras do leito. E enredo na galla das hedras, no tecido grisal do laio arrolado, embriagado polo enfeite de partituras de sons in crescendo con cantata e sinfonía. Ben sei que os abandonos e presenzas inanimados en corpos inertes, rendidos, son un berro, un lostregazo inesperado ou non ante a vida que fuxe. As cousas grandes en verdade miudezas son, apenas un xesto, un bos días, unha atención, saber que non estás a vogar só, que a sombra propia non se voa como follas secas na venteira, atisbos que rolden a túa memoria, que te estrañen e te menten, fica como recendo de choiva no estío, sutura de ferida en púrpura de tinto, mestura leda de contas pagas confusión adozada cun só instante de secura aniquilada, de fadiga que vai embora. O universo depositou en min a graza de me repor de contado das grandulladas, das gaduñadas frouxas, das sebes livianas do avir enmolecido, de mentiras que quixeran ser piadosas nun apaño bulleiro entre nubes e craos. Grazas, Xosé.